O Auditorio da Casa da Cultura de Outes xa forma parte da Rede Galega de Teatros e Auditorios. Esta mañá formalizábase o acto coa instalación da placa que identifica o centro como escenario da rede, no exterior do edificio, por parte do alcalde Francisco Calo e o director da Axencia Galega das Industrias Culturais, Jacobo Sutil. Outes súmase así ao circuito de espectáculos promovido pola Xunta, o que permitirá ampliar e mellorar a oferta que se dá na localidade. Estamos moi contentos, moi orgullosos de poder formar parte desta rede galega. Como non, o Concello de Outes siga apostando polo ámbito cultural e con esta nova ampliación, digamos, o que se busca en todos os aspectos, ademais de buscar sempre máis financiamento, que é unha cousa que os concellos estamos día tras día detrás dela. Tamén, desde logo, que estamos buscando é unha estabilidade dentro da programación a hora de presentarlle os diferentes actos e programacións aos veciños e veciñas de Outes, non? O director de Agadic, Jacobo Sutil, destacou a importancia da colaboración institucional para ofrecerlle ao público espectáculos de xeito próximo e coas condicións óptimas para espectadores e artistas. Esta rede cumpre neste ano 2026 30 anos. Agora mesmo, xa coa inclusión do Concello de Outes, está formado por 42 entidades locais e 46 espazos. Por dar uns datos do ámbito da programación, neste primeiro semestre serán 307 as funcións que se programen nestes 46 espazos, con un orzamento de 1,29 millóns de euros entre a achega da Xunta de Galicia e a achega das distintas entidades locais. Pero máis alá dos números, un pouco o que quere decir ser membro da Rede Galega de Teatros e Auditorios, como pasa a ser a partir de agora Outes, é que é un dos concellos nos que hai unha programación regular de artes escénicas de carácter profesional. E iso é algo que desde a Xunta de Galicia valoramos porque é un pouco a rede, o noso neno que temos que coidar para o sector escénico galego, para o seu progreso e, sobre todo, para a súa estabilidade. A estrea do Auditorio Outense nos espectáculos da Rede Galega de Teatros e Auditorios arrancará o vindeiro 14 de febreiro, ás 7 da tarde, coa compañía Circote e a súa proposta para todos os públicos Cote Malabar. O día 21 ás 8 actuará Ibuprofeno Teatro, coa obra Reconversión, para rematar o día 28, tamén ás 8, co espectáculo de Marta Alonso, Bailar Agora.